Esther Estévez Casado, 24 anos, centennial e xornalista. Esther conseguiu xuntar nunha mesma frase galego e viral. Esta verinesa fixo da lingua o seu medio de vida, para que logo digan que o galego non vale pra nada. Dígocho eu. Eu, dende que recordo de estar pensando xa no meu futuro laboral, aínda estudiando aquí na facultade, sempre dixen que me gustaría moitísimo traballar en galego. O que máis me gusta é que sexa un proxecto cercano, que ao final o que creo que lle faltaba ao galego era que toda a xente en xeral o percibise como algo do día a día, algo normal, hai que normalizar o galego, entón o galego non só está en discursos políticos ou en libros de texto ou no que sexa, hai que quitarse da cabeza que o galego é para exames e para cousas serias e que o galego está no día a día. Pode que sexamos pioneiros neso de xuntar viral e galego nunha mesma frase, e con iso queda demostrado que dá igual o idioma que empregues se o que fas pode chamar a atención.